perspectiva, non? A día de hoxe, de que a guerra non ten por que ser un bombardeo, levar un portaavións, levar avións, tirar bombas, non. Hoxe en día un ciberataque dende Rusia, non? Por exemplo, pode tumbar abaixo o sistema financiero de toda a Unión Europea, non? En ese sentido, é preciso, é necesario, é totalmente imprescindible levar para adiante un sistema europeo de defensa. Cando eu falo dun exército europeo, falo dun exército informático, por exemplo, de informáticos que estén prevendo, contraatacando, inclusive, a eses propios ataques que poden vir tanto da China, como están a vir, da India, como poden vir, ou da Rusia, como están vindo. Coa Rusia, inclusive, temos unha infame guerra de propaganda, non? Con medios como Russia Today, Sputnik, cosas así por diante, que lanzan ataques directamente o que son a liña de flotación dos nosos valores, da nosa democracia, non? En ese sentido, é que sí, é viable unha defensa común, e ten que ser, ademais, europea. Muito obrigada.